Primeiro, darlle as gracias ao conselleiro, a don Alfonso Villares, por acompañarnos na apertura deste segundo ano de campaña de Ecolóxico Mares. Para nos é moi importante debido ao peso que está a coller tanto a aquicultura como a recollida de algas no Consello Regulador, representando xa un volumen de negocio de 20 millóns de euros. Isto repercute a ser o 17% total da facturación do CREGA, que son 113 millóns de euros, e creo que este é un pouco pois o camiño a seguir, chegar ás poblacións e enseñarlles estes produtos para que os poidan degustar e aprecien a calidade deles, e ademais co distintivo pois do CREGA, que é un símbolo de calidade de certificación. Debido ás enquisas que salen, a xente a día de hoy pois está un pouco máis concienciada pois non só en temas de salud, vemos que están cuidando un pouco máis a alimentación, pero aún lles repercute máis, están máis preocupados polos temas medioambientales. A verdade é que o convenio que fixemos entre a CREGA e a Conselleira do Mar vai en este camiño, no camiño de potenciar e de poñer en valor os produtos do mar, e en este caso os produtos do mar ecolóxicos con un distintivo de calidad que ademais eu creo que é moi acaído en estes tempos. Por lo tanto, esta iniciativa de levar adiante estas gastrofurgonetas por concellos da noso territorio, eu creo que ese é o camiño. Temos que poñer e dicirlle a nosa xente que temos produtos do mar de exquisito sabor e de exquisita valía, e polo tanto eses produtos temos que consumilos, e moito máis se veñen tamén dunha produción ecolóxica.